Que tal? Moi boas tardes. José Luís Ábalos pasou a súa primeira noite en prisión, pero antes de entrar, o exministro de Pedro Sánchez deixoulle ao presidente do goberno varias advertencias en distintas entrevistas. Na do xornal El Mundo suxire tráfico de influencias de Sánchez e da súa muller no rescate de Air Europa que aprobou o Consello de Ministros en 2020. Ese rescate foi de 475 millóns. Noutra entrevista en OK Diario asegura que o propio presidente do goberno Pedro Sánchez lle filtrou a investigación secreta da Fiscalía sobre Coldo. Pues me dijo que estaban investigando, la Fiscalía estaba investigando a Coldo. ¿Y la UCO? La Fiscalía me dijo. Investigación secreta, en teoría. ¿Eh? Que era una investigación secreta, en teoría. Claro. Pedro Sánchez garda silencio mentres membros do seu goberno limitan a corrupción a Ábalos, Coldo e Cerdán. O PP chama a manifestarse este domingo a favor da convocatoria de eleccións. Este gobierno jamás se va a dejar chantajear por nadie. Y eso lo sabe el señor Ábalos. Lo sabe perfectamente. Quienes hoy duermen en la Moncloa y quienes han dormido en la cárcel tienen muchas cosas en común. Tienen mucho que compartir y seguro tienen mucho que callar. Como cada ano as pensións soben en xaneiro, medrarán alrededor de 35 euros ao mes, é un incremento do 2,7. A suba das pensións está vinculada á revalorización do IPC de novembro. Un home perdeu a vida e outro está ingresado en estado moi grave. Son as vítimas dun incendio que se producía onte pola tarde aquí no barrio da Sagrada Familia na Coruña. Agora os veciños xa poden regresar ás súas casas. Todo comezou no cadro eléctrico que está no portal deste inmoble. Nuns minutos entramos para ver como quedou. Hoxe o Black Friday e iso significa que é un día de moito movimento tanto nas tendas físicas como nas tendas en liña. Segundo a OCU gastaremos de media por persoa 219 euros, pero hoxe tamén se celebra o Día de Non Mercar Nada, que naceu como protesta contra o consumismo desta data. Deportes, este sábado veremos o partido que xoga o Deportivo en Albacete na Televisión de Galicia. O equipo coruñés quere manterse no primeiro posto da segunda división e completar un mes de novembro perfecto. Nos últimos 4 partidos encadeou 4 triunfos. E no tempo, pola tarde, ademais das nubes, poderemos ter algunha chuvisca en zonas próximas á costa coruñesa. A situación contrasta coa outra cara de Galicia, onde por momentos vemos o sol, as temperaturas en cambios e mañá pola tarde chega a chuvia. O Congreso inicia os trámites para suspender a Ábalos como deputado. El e o que fora asesor seu pasaron a primeira noite en prisión e compartiron cela. O exministro comeza a tirar da manta e suxire que Begoña Gómez se puido beneficiar do rescate de Europa. María. Sí, o que fora ministro de Pedro Sánchez e tamén secretario de Organización do Partido Socialista xa está na cadea, pero antes abriu a caixa de Pandora, carga directamente contra o presidente do goberno e a súa muller. Di que Begoña Gómez estivo involucrada no rescate de Air Europa e tamén asegura que nunha reunión con Sánchez na Moncloa el mismo díxolle que a Fiscalía estaba investigando a Coldo García, o que suporía unha revelación de segredos. Como dicías, segue sendo deputado, pero ata o 4 de decembro, cando todo este procedemento xa en firme a día de hoxe, continúa cobrando e gozando dos dereitos e deberes da Cámara Alta. Traballaron moito tempo xuntos e xuntos entraron en Soto del Real. Despois dun ano esquivando balas, as reixas da prisión abríronse para recibir a Coldo e a Ábalos. A primeira noite compartiron cela e os dous recibiron visitas dos seus abogados. ¿Cómo has visto a Coldo? Ha pasado buena noche y está tranquilo. Me he equivocado 1000 veces, pero bueno, por ahora he salido del paso. A tranquilidade de Coldo contrasta coa preocupación de Ábalos. Está sorprendentemente fuerte, sólido. Hay veces que de todas formas es tan duro que uno quisiera acabar de cualquier modo, pero bueno. O exministro cree que o goberno vai a por todas contra el, pero asegura que poderá demostrar a súa inocencia. Creo que puedo rebatir absolutamente todos los cargos. De momento comezou a tirar da manta. Antes de entrar no cárcere deixou gravadas varias entrevistas. Ao OK Diario confesoulles que en setembro do 23 Pedro Sánchez convocouno a unha xuntanza na Moncloa e ali filtroulle a investigación secreta da Fiscalía sobre Coldo. Dijo que
que estaban investigando, que la Fiscalía estaba investigando a Koldo. En El Mundo apunta Begoña Gómez no rescate de Europa. Asegura que Javier Hidalgo falou con ela porque di estaba desesperado. Este gobierno jamás se va a dejar chantajear por nadie. Y eso lo sabe el señor Ábalos. O xuízo prevese inminente e rápido e a sentenza será firme. Ata entón todo apunta a que se irán no cárcere con saídas únicamente para acudir aos xulgados. Foi o que fixo esta mañá Koldo, que estaba citado na Audiencia Nacional para responder sobre contratos en Canarias durante a pandemia. Acolleuse ao seu dereito a non declarar. O PSOE acusa a Ábalos de mentir para conseguir un trato mellor do xuiz e desmárcase do que foi o seu número 2 de partido. Polo contra, o PP asegura que o goberno está sendo extorsionado e busca votos para presentar unha moción de censura. María. E hai tamén, Marta, unha gran ausencia. O presidente do goberno aínda non o escoitamos pronunciarse sobre este asunto. De feito, hoxe nin ten axenda oficial. Dende o Executivo insisten en que actuaron con contundencia, que non van permitir chantaxes de Ábalos, pero hoxe algúns dos seus aliados, o PNV, xa falan de que as cordas están xa moi tensas. O Partido Popular, pola súa banda, continúa preparando esa convocatoria do domingo, unha convocatoria, din, sen siglas. Se convocan a toda a cidadanía para berrar contra a corrupción e os que a sosteñen. Pues es una imagen muy desagradable. No PSOE admiten que a entrada en prisión do seu exsecretario de organización é unha imaxe que lles fai dano, pero ao mesmo tempo renegan dele das súas últimas declaracións. Todo lo que están diciendo es falso. Creen que forma parte dunha estrategia de defensa. Intentar implicar con mentira, con bulo, a personas inocentes porque creen que van a llegar a un mejor acuerdo sobre su propia sentencia. O líder da oposición cree que o goberno sí está sendo chantaxeado polos que eran compañeiros de partido. Un gobierno extorsionado por sus propios actos. Anima os españois a manifestarse este domingo en Madrid en contra do goberno, unha protesta a que non vai acudir Vox. Si los dirigentes de Vox se equivocan, nosotros le decimos a los votantes de Vox que están invitados. A cúpula de Vox cree que o PP non ten que convocar unha manifestación senón presentar unha moción de censura. Feijóo responde: A mí non me faltan ganas para presentar unha moción de censura, me faltan votos. Dixo diante da patronal catalá que lle pediu axuda. O que me faltan son votos de los suyos, entre comillas. Enténdase, os votos de Junts e os do PNV parece que tampouco poden descartarse. En el Estado, pues es verdad que las costuras se están tensando mucho. Feijóo ofrécelles unha moción de censura instrumental destinada únicamente a convocar eleccións xerais de inmediato. Na manifestación que vai haber o domingo contra a corrupción estará o presidente Alfonso Rueda. Estaría dando a entender ou provocando caída do goberno ou cando menos convocatoria de eleccións. Aquí sabemos que non, pero vemos que non polo empeño de Pedro Sánchez en manterse no poder a toda costa. El saberá por qué, pero, insisto, España así non pode seguir. A maquinaria electoral está en marcha en Extremadura e o CIS vaticina un triunfo do Partido Popular pro día 21 de decembro, pero sen maioría absoluta. A maioría está nos 33 escanos, segundo a enquisa, obterían entre 25 e 29. Os socialistas baixarían a 22, Vox sobe a 10 ou 12, Podemos quedaría con 6 ou 7 deputados. Co resultado desta enquisa, María Guardiola precisaría do apoio de Vox para a súa investidura. En esta comparecencia tengo el honor. Aténdanse, cobran pensión porque a previsión é que suban en xaneiro un 2,7% de media. Na práctica serán uns 35 euros máis por mes, case 500 euros anuais repartidos en 14 pagas. Es un día muy importante para los pensionistas de nuestro país porque un año más van a ver revalorizadas sus pensiones conforme al coste de la vida. Son personas que llevan años trabajando para llegar a este momento de la jubilación y tener unas pensiones dignas. A primeiros do ano que ven, Navantia empeza en Ferrol os traballos para modernizar as fragatas F-100 do Exército. Son boas noticias para os estaleiros públicos. Garanten unha carga de traballo durante unha década. Ademais, as fragatas Álvaro de Bazán, construídas nos 90, estarán operativas 20 anos máis. Detrás desas cifras millonarias, hai algo moito máis importante. Hai persoas, hai familias, e, sobre todo, hai oportunidades.
Este contrato suporá a ocupación de máis de 7.000 postos de traballo e un impacto anual medio de 215 millóns de euros en toda a comarca de Ferrolterra. Peores expectativas hai na fábrica de Sargadelos en Cervo. Os 86 traballadores poderían enfrontarse a un ERTE e o propietario comunicoulles aos xulgados que dimite como xestor da planta. Segismundo García dá o paso despois de pechar as instalacións tras unha inspección de traballo. Seguimos falando de emprego porque a Xunta traballa nunha estrategia de emprendemento ligada ao territorio. Alfonso Rueda explicou que busca que as ideas dos emprendedores galegos, especialmente as que proveñen do rural ou zonas despoboadas, teñan o apoio necesario para seren unha realidade. Terceiro día de folga na atención primaria. Hoxe coincidiu o paro en toda España dos auxiliares de enfermería ademais. No caso dos facultativos, a Xunta di que o seguimento foi do 7%, un 8% no dos auxiliares. Os sindicatos convocantes, CIGA e Omega, falan con todo dun seguimento do 75%. Donald Trump di que os Estados Unidos empezarán a deter narcotraficantes venezolanos por terra. É un paso máis no aumento da presión militar a este país. Argemino. A mensaxe de Donald Trump nun discurso ante as Forzas Armadas pode suxerir unha intervención militar directa en territorio de Venezuela. Súmase ademais aos ataques extrajudiciais de embarcacións supostamente cargadas de drogas e ao despregamento no Caribe dunha ducía de barcos militares e do portaavións máis grande do mundo, o Gerald Ford. Donald Trump xustifica esta operación para frear a entrada de drogas nos Estados Unidos, aínda que a maioría dos narcóticos non veñen por Venezuela. Expertos apuntan a que a súa verdadeira intención é rematar co réxime de Nicolás Maduro. Este é o momento en que volven os pisos os veciños desaloxados na Coruña polo incendio que deixa un veciño morto e 2 ingresados, un deles na UCI. A policía levantou o precinto esta mañá e puideron regresar despois de pasar a noite fora. Por este incendio xa hai 2 detidos, un veciño que quedara sen luz e o electricista que chamou para que lle resolvese a avaría. O lume comezaba precisamente, Sabela, no cadro eléctrico. O cadro eléctrico que está aquí neste portal quedou totalmente destrozado. É este, supostamente, un veciño e un electricista, ao parecer xa xubilado, estarían manipulando ou arranxando ou tocando un fusible, que nos din os veciños, neste cadro eléctrico, cando todo saltou polos aires e comezou aquí un incendio. Os 2 foron detidos, están acusados, están a ser investigados por un homicidio imprudente, porque lembremos, hai un home que perdeu a vida e outro está ingresado en estado moi grave e tamén un menor que permanece no hospital. A investigación está en marcha, pero atención porque acaban de retirar agora de aquí deste edificio as tarxetas de memoria coas grabacións de varias cámaras de seguridade que hai neste edificio, entre elas esta que vemos que está xusto no portal, xustamente na zona onde presuntamente esas 2 persoas estarían manipulando este cadro eléctrico que foi o que ardeu e provocou este suceso. Os veciños estiveron desaloxados do inmoble durante toda a noite, a media mañá puideron xa subir, iso sí, moitos decidiron non entrar aínda nas súas vivendas porque no edificio non hai luz. Tras pasar a noite fora das súas casas, á primeira hora da mañá, os veciños regresaban ao edificio, porén ata pasadas as 11 non souberon que as súas vivendas son habitables. Daquela, subiron para ver como quedaran. La entrada es complicada, da mucho miedo, me emociono y bueno, la vivienda nuestra está bien. No, como non hai luz, pero non notamos nada fora de lo normal, O lume rexistrouse no cadro eléctrico pouco antes das 6 da tarde deste xoves. Empezó a salir chispas del cuadro eléctrico, empezó a salir un montón de luz, de humo y todo, la gente saliendo. Hubo un así y yo casi me ahogo. Que aquello está todo destrozado por dentro. Reventaron as puertas os bomberos. Os bombeiros foron os que atoparon un varón falecido e outro inconsciente que permanece ingresado na UCI do complexo hospitalario da Coruña en estado grave. Dicen que quedaron en las escaleras, con todo el humo. No mesmo lugar foron detidas 2 persoas, un veciño do inmoble e o suposto electricista. Uno le dijo a la presidenta que iba a llamar a alguien para que viniera
pero el que vino no tiene licencia ninguna. Parece ser que no estaba dado de alta, entonces ya directamente vinieron los policías, los agarraron y se los llevaron. Polo momento permanecen no cuartel de Lonzas á espera de pasaren a disposición xudicial. Están investigados por homicidio imprudente. Os que xa están ante a xustiza son os 7 detidos na operación contra o narcotráfico desta semana na Arousa. A investigación, diríxese dende Santiago. Xoel. Sí, os detidos xa terían abandonado estas dependencias xudiciais logo de que esta mañá pasasen a disposición da magistrada do xulgado número 2 de instrucción de Santiago de Compostela, que decretou para eles a súa posta en liberdade con medidas. O fiscal finalmente non solicitou para estes detidos a penas de prisión, polo que foron postos finalmente en liberdade. Todo isto no marco desa espectacular operación levada a cabo na comarca do Salnés durante esta semana, unha operación na que os axentes, segundo algunhas fontes, se terían incautado dunha cantidade indeterminada de droga. Polo momento, non obstante, non trascendeu ningunha confirmación oficial, á espera de que as autoridades den máis detalles sobre esta nova operación contra o narcotráfico en Galicia. A violencia na zona da cidade escolar na Coruña vai a máis. A última pelexa, de feito, puido acabar realmente mal. A imaxe impresiona. Reparen na muller que cae ao chan. O golpe contra o chan retumbou en toda a rúa e temeuse o peor. Dous homes estaban pegándose, un colliu e tirou a señora, pero non sabemos nin por que foi, nin por que nada. Aquí hubo un estruendo criminal, a señora ca cabeza toda aberta, a sangre criminal, o sea, foi unha locura. Empezaron con mi hijo y le empezaron a dar una paliza que le había robado. Entonces, él se empezó a defender, yo me metí e ya me dio un golpe e ya me tirou para atrás. Non se sabe como, pero salvou, e o xenai e fillo volvían pasar pola mesma esquina. Conta ela que quixo mediar, que todo empezou por un malentendido entre coñecidos. Que mi hijo le robara. Mi hijo le dijo que no. Y él se empezó a meter y empezó a hacer eso y ya, eso así acabamos. Por la movida de una zapatilla. Y como iban los dos, tal palo, tal la madre, tal hijo, iban todos de aquí, pues el otro se encebolló y le pegó. Agresor, agredido e a propia nai trátanse, son compañeiros de vidas difíciles. No barrio están desesperados, esta última pelexa non nos colle por sorpresa. Sintes os gritos e xa non sales. Unha palabra, non sales é que vas a salir. Logo peleas continuamente, orinan por toda a calle, fan as súas necesidades por toda a calle. É unha pasada, e non lles digas nada. A sucidade, as pelexas e o barullo son o pan de cada día, e o peor é que a conflitividade vai a máis. Isto cada vez é peor, porque entre ellos se pelean, hubo muertes, aquí detrás del centro cívico, hubo puñaladas, un vecino mío de abajo tamén le acuchillaron. E están todos os colexios, o sea, hai nenos sempre por aquí. É unha vergonza que vexan todo isto. Entre eles tamén hai malestar, séntense sinalados polos máis agresivos. Sentado aquí, yo y mi marido y este chico de la gorra gris. Y nunca hemos tenido problemas, por eso estamos solamente al mediodía. Bueno, bajo a las 9:30 de la mañana hasta la 1 que voy a comer. Ya me estuvo a mi casa. Pero aquí pagamos justo por pecadores. A convivencia é complicado, cansanzo moito e día a día vai impondo a resignación, tanto dos que non ven futuro como dos veciños que non prevén solucións a curto prazo. Pois era a situación que se vive na Coruña. Botamos agora a atención sobre Italia. Un caso que nos chama a atención especialmente e que mantén a opinión pública dividida despois de que a xustiza decidira quitarlles a uns pais a custodia dos seus 3 fillos por viviren con eles illados nun bosque. Non estaban escolarizados, non se relacionaban con outros nenos e, Javier, non tiñan auga corrente. Si, en Italia este caso xerou debate público. O que decretou o xulgado de menores de L'Áquila é que os rapaces vivían en condicións inadecuadas para o seu desenvolvemento físico e social. Por iso ordenou que os trasladasen a un centro de acollida onde foron levados xunto coa súa nai. Para os pais, un ex-chef británico e unha ex-instructora de equitación australiana, tratábase dunha elección de vida consciente, non de abandono, e están preparando a apelación. A decisión xerou un intenso debate en Italia sobre os límites da liberdade educativa e o dereito á protección da infancia.
moita xente non se vacina para a gripe porque lle dá pouca importancia, digamos, o que é a enfermidade. O sea, é certo que a enfermidade da gripe é unha enfermidade que en xente xoven e adultos sanos non ten unha repercusión moi importante, pero que sí que en persoas vulnerables, como se sienten inmunodeprimidos ou xente maior, sí que pode coller unha enfermidade grave. Entre hoxe e mañá, alrededor de 33.000 persoas de 60 a 69 anos están convocadas para vacinárense contra a gripe nos hospitais galegos. É un chamado extraordinario para anticiparse ao pico da epidemia. E os que vayan vacinarse poden apuntarse a participar nun estudo sobre o virus respiratorio sincipital. Proporcionar datos objetivos de cuál es la efectividad de esta vacuna frente al virus respiratorio sincitial en la población adulta y podremos demostrar cómo claramente se disminuyen las hospitalizaciones, las complicaciones, disminución de eventos cardiovasculares, eventos pulmonares e incluso mortalidad. Arturo chega remangándose e convencido. Pon a vacina da gripe dende que empezaron as campañas. Molesta? No es para llorar. Y los efectos secundarios son mínimos. Lo máximo que puede pasar es que se ponga roja la zona, caliente, que esto siempre le recomendamos pues poner hielo. A segunda vez que me puse a vacuna, me tumbó una cama 24 horas. Eso fue a segunda vacuna, pero al resto ni me enteré. Insistir a la población a necesidade de vacunarse é fundamental, ¿no? para nós, porque eso descarga moito os casos graves de gripe, que son os que necesitan demanda asistencial. Pois aí ben, Rosa, pero con isto evitará unha gripe? A vacinación da gripe non vai impedir, como todas as vacinas, que podamos coller a enfermedade, pero sí que vai impedir coller unha infección, o sea, que sexa unha infección grave neste caso. Cando sabe un que ten gripe? Cales son os síntomas que definen claramente cando un ten unha gripe? Bueno, é fácil. Fiebre alta, dolor muscular, malestar general. A ver, vai un surtido un pouco variado. Bueno, estos son os principales, os que máis recomendamos. Normalmente suelen ser combinacións de paracetamol, con mucolíticos, con algún antihistamínico. O Sergas di que de momento a incidencia da gripe este ano está sendo baixa, estamos en risco baixo, pero xa se están detectando ingresos nos hospitais de xente maior e consultas en centros de saúde, sobre todo de nenos e adolescentes. O pico da enfermidade agárdase para dentro dunhas semanas. A carreira polos descontos do Black Friday é literal en comercios como este de Alacante. Tiñan mobles e caixas sorpresa por €1 e voaron en menos de media hora. Había cola xa horas antes de abrir. O frenesí das compras desátase hoxe nas tendas físicas e, sobre todo, no comercio en liña. Oxe, case imposible escapar do bombardeo de ofertas. O que sí que seguramente moita xente non sabe é que tamén é o Día Mundial sen compras. Un movemento que xurdiu para protestar precisamente contra ese consumismo. Alejandro. Sí, un movemento que naceu nos anos 90 no Canadá e que busca protestar sobre os hábitos de consumo que estamos tendo en datas como hoxe. Malia, isto está sendo un día de moitas compras tanto no comercio digital como tamén no comercio tradicional. Aquí en Galicia, 6 de cada 10 persoas recoñecen que van a mercar algo durante esta campaña do Black Friday e, segundo a OCU, gastaremos por persoa unha media de €219. Os produtos estrela, como sempre, como a todos os anos, a tecnoloxía e tamén a moda. Descontos que moitos aproveitan para ir adiantando xa os agasallos do Nadal. Estou de festivo, collín toda a semana, de feito. Xa a principios de ano suelo guardar estos días para mercar. Hoxe é para moitos o día de maior consumo de todo o ano. Yo preparo la cesta muchos días antes para comprar todo lo que quiero. Consumismo puro, son adicta. É complicado non caer en eso. Con todo, hai quen está totalmente en contra desta tradición anglosaxona que veu para quedar. Me parece un consumismo desbocado, sin sentido. Esto que poñen esta modernidade non me gusta. Si necesitas, vas a comprar, porque están acabando con o pequeno comercio. Es horrible. A lo mejor si nos parásemos un poquito a pensar en lo que necesitamos de verdad, pues cambiaría la cosa. E precisamente para cambiar a cousa, xurdiu outro movemento paralelo que vai xusto a contra, porque declara hoxe como Día Mundial sen compras. No día no que todo o mundo compra, por rebelarse, pois
Está ben. Vai sendo horas que alguén desperte desta locura. Pasa que é contradictorio totalmente, unha cousa que outro o mismo día tamén. Podía ser unha cousa e outro día doutro. En Malia, que leva celebrándose dende finais do século pasado, o día de non comprar nada non o coñece case ninguén. Ai, non sabía. E agora que o sabemos, seríamos quen de sumarnos á causa do non consumismo? Non creo. Eu penso que sí. Así non gasto cartas. Yo aprovecho la rebaja, pero claro que cada uno es libre de hacer lo que quiera. Seguro que Papá Noel e os Reis Magos aproveitan este Black Friday para facer abastecemento de xoguetes. E xusto ás portas da campaña de Nadal, a Unión Europea reforza o control para garantir que eses xoguetes son seguros. Poñen o foco sobre todo nos que se venden pola internet. María, amplían a lista de químicos prohibidos. Si, a nova norma extende o veto aos alteradores endocrinos e a outros elementos químicos que poidan ser tóxicos para o sistema respiratorio, a pel ou outros órganos. Tamén limita o uso de conservantes e proíbe os alérxenos aromáticos en xoguetes para menores de 3 anos ou que os nenos poidan levar á boca. E hai outra novidade, o chamado pasaporte digital. Cada xoguete terá un código que certifica que cumpre cos estándares da Unión Europea, facilitando así os controis nas aduanas e unha maior transparencia tamén para as familias cando merquen en liña. O obxectivo é claro dende Bruxelas, protexer ao máximo a saúde dos máis pequenos e garantir que xogan con total seguridade. Galicia é terra de emprendemento, sabémolo todos. O Goberno galego está a poñer en contacto os mozos con sectores de innovación, de ciencia en todo tipo de empresas. Alfonso Rueda explicou que o obxectivo é potenciar o talento que ten a xente nova e facilitarlles algo tamén o camiño na busca de emprego. Axudar a que todo ese talento que hai en Galicia da xente nova, todas esas cousas potentísimas que está desfacendo, que ás veces non fai falta máis que empuxalas un pouco para que se expandan e teñan toda a potencia da que sodes capaces, para iso queremos botar unha man. Esta tarde comezan en Lugo a celebración dos 25 anos en que a muralla romana se declarou Patrimonio da Humanidade da UNESCO. Haberá un espectáculo de drons ao ritmo da música de Abraham Cupeiro e un desfile de tropas romanas. Na fin de semana, os bares servirán petiscos con sabor a muralla e o domingo celebrarase o acto central cunha viaxe visual e sonora pola historia deste monumento. Un recoñecemento da UNESCO que supuxo máis turismo e tamén que os veciños lle dean máis valor á súa muralla, todo un símbolo para os lucenses. En Malustres, de Vaca Films, vai recibir a medalla de ouro dos premios Forqué, que recoñece cada ano a traxectoria dun produtor español. A galega é a primeira muller que logra esta distinción. As súas películas recadaron máis de 50 millóns de euros, entre elas éxitos participados pola Televisión de Galicia e protagonizados por Luis Tosar como O Descoñecido ou Cela 211. Estoy muy orgullosa de dos cosas. Una, de haber ayudado que en Galicia haya un sector fuerte, reconocido. Y hay otra cosa que también me siento muy orgullosa y es que los que me conocen saben que siempre he tratado de buscar el bien común. Vigo adiantouse como de costume, pero no resto das cidades de Galicia empeza a brillar tamén o Nadal. Así que nuns minutiños imos facer un pequeno percorrido por algúns deses puntos de Santiago, a Coruña, Ferrol, Lugo ou mesmo Ourense. Puntos moi peculiares, xa o verán, con ese Nadal totalmente prendido. Xa verán despois por que lle lo digo. Pero antes imos a Curtis cunha noticia moito menos amable, a dun accidente. O aviso chegou pasadas as 6 da tarde. Por motivos que se investigan, a muller que conducía o coche dirección Caldas invadiu o carril contrario e bateu frontalmente contra un camión articulado que viaxaba cara a Cuntis. O turismo invadeu a zona do outro carril e meteuse debaixo do camión. E o camión apretouno contra como se chama, o guardarraíles. O camioneiro resultou ileso, pero o matrimonio que viaxaba no turismo tivo peor sorte.
A violenza da colisión esmagou completamente o coche e os bombeiros tiveron que liberalos. A condutora de 82 anos resultou ferida de gravidade e foi trasladada en ambulancia. O seu marido, que viaxaba de copiloto, morreu no lugar do sinistro. Tiña 89 anos. Os bombeiros cancelaron primeiro a señora, que estaba viva, a condutora, que era unha señora, e o ocupante era un señor maior que xa falleceu dali a pouco, estaba moi mal, porque é a consecuencia do golpe. O choque tivo lugar no quilómetro 219 da Nacional 640, no lugar da Cova, na parroquia de Troáns. Un punto negro onde se acumulan os accidentes. En agosto deste mesmo ano rexistrouse un con 4 feridos. Esta mesma curva que non é peligrosa ni nada, aparentemente, non sei que pasa, despistanse aquí e invaden, sobre todo os que veñen de Cuntis hacia Caldas. Invaden a zona que ven de Caldas hacia Cuntis. Nas últimas horas tamén se rexistrou outro sinistro grave na contorna do Monte do Carme de Carballo. Non están claras as circunstancias, pero supostamente foi un accidente de moto en que resultaron feridos un mozo de 28 anos e unha menor de 15. Tiveron que ser trasladados dende o PAC de Carballo ata o Hospital da Coruña, en helicóptero e ambulancia respectivamente. O mozo permanece na UCI en estado grave. Falamos agora un minutiño de tempo. Imaxe da nosa web de G24.gal da Coruña, que ademais das orballadas que poden chegar nas próximas horas, ollo que está en aviso ese litoral da nosa comunidade, porque as ondas que arrastra o mar de fondo son importantes. Por lo tanto, precaución, mañá tamén volverá a estar en aviso, pero por vento. E imos ata a montaña de Ourense, limpa de neve. É probable que para a próxima semana volvamos a falar de algunha nevarada. Por certo, imaxe dende a rúa, dende a comarca de Valdeorras, hoxe a provincia de Ourense volveu rexistrar as temperaturas máis baixas. Despertou nalgúna zona con valores negativos, pero pola contra, seguro que xa notaron, noutras zonas do litoral despertamos con mínimas por riba dos 10 graus. Esta é a previsión para as próximas horas, esas orballadas das que lles falaba, asociadas a unha fronte moi debilitada. Por que? Porque o anticiclón aínda fai bastante forza e tan só vai deixar algunha chuvisca lixeira nesas comarcas como ven do litoral da provincia da Coruña. Se imos a outra cara, un ambiente ben distinto, con menos nubes, algo máis conte, pero un ambiente bastante máis tranquilo. Por momentos con claros en zonas do sur de Lugo e tamén nesas comarcas de Ourense como as de Verín, Viana ou Valdeorras. Ventos do suroeste que deixan temperaturas moi parellas ás de onte. Falamos das máximas, alrededor dos 15 a 16 graus e, sobre todo, no extremo norte, as máis elevadas desta hora, na Mariña, en Ortegal, en Viveiro, en Cariño, xa superamos os 16 graus. E, como sempre, despois dos deportes, falamos da fin de semana e tamén da pinta que teñen os primeiros días do mes de decembro. E as primeiras neves deste outono son unha boa nova para os afeccionados aos deportes de inverno. O mércores xa abriu a estación de esquí da Masella en Cataluña. Esta fin de semana abren a de Vaqueira. Esperan medio metro de neve para a ponte da Constitución. Xa llelo adiantaba eu antes, Vigo é a primeira, pero o resto de cidades de Galicia non quedan atrás. Alí tamén empeza a brillar o Nadal. Canto máis se achica a luz do día, máis achega o momento en que empecen a brillar as noites por toda Galicia. En Santiago, a iluminación de Nadal arrinca este venres ás 7 da tarde na Praza do Obradoiro, con espectáculos e xogos arredor da grande árbore de luz e o xardín das 8 puntas. Na Alameda, as luces crearán un percorrido inmersivo e na Carreira do Conde abrirá o xa clásico mercado de Nadal. Tamén vai ser noite de acendido na Coruña grazas a preto de 3 millóns de luces LED. O arranque vai no dar Bebeto, o exfutbolista do Deportivo, desde o balcón de María Pita. A praza transformarase nun poboado de Nadal con mercado, casetas e actividades. E os clásicos ornamentos da Gran Bola da Mariña e a árbore do Obelisco van sumar este Nadal teitos de luz nas prazas de Azcárraga e o Campo da Leña. Ferrol iluminarás este venres tamén da man doutro futbolista, Álvaro Carreras, que aínda que agora xoga no Real Madrid é moi ferrolán. Será ás 8 na Praza de Armas, con espectáculos e xogos de luces na grande árbore e na fachada do Concello. E en Pontevedra, Lugo e Ourense xa está todo previsto para que o próximo venres día 5 se acenda tamén a súa iluminación de Nadal e empece a programación especial de espectáculos e mercados coa que cada concello anima esta época festiva. E faremos un boneco cando neve mogollón. Poñeremos de bufón.
A literatura e o cine levan décadas fantaseando coa idea de que os robots se mesturen coa xente ata que sexa imposible diferenciar a persoa da máquina. De momento é ciencia ficción, pero está cada vez máis preto de ser verdade. Na China prepáranse para poñer a traballar estes humanoides e o experimento definitivo vai ser en decembro nunha contorna real no paso fronteirizo con Vietnam. Ali van comprobar se os robots poden facerse cargo das inspeccións, da logística ou de orientar os pasaxeiros. Serán capaces? Con esa incógnita, marchamos, que teñan moi boa fin de semana. You're just another brick in the